Este sábado a partir das 8 da tarde celebrarase no pabillón Agustín Mouriz de Noia a velada de boxeo en homenaxe a Tono da Silva. Como ben sabedes, era un dos directivos e membros do club SKT, pero ademais de iso era non só un entrenador do clube ou un amigo e compañeiro, sino que era un referente no boxeo da nosa vila. Tono xa levaba anos metido no mundo do boxeo, con grandes éxitos acadados, e din que unha persona non se vai se permanece na memoria dos que se quedan. E eu creo que esta é un claro exemplo de que Tono non se vai a ir nunca. Disputaránse 10 combates, 6 neoprofesionais e 4 amateurs, coa participación de boxeadores locais que teñen importantes opcións. Va a costar de 10 combates, de los cuales son 6 neoprofesionales y 3 amateurs. Y de los cuales los 6 neoprofesionales vamos a hacer 2 títulos gallegos, que son en actualidad la primera velada que se hace por títulos gallegos aquí en Galicia. Costará de 5 por 3 minutos, que uno de ellos va a ser el señor Gorra, que está muy preparado, lo pongo en acta. Y después tenemos 6 peleadores de nuestro club, que siendo un pueblo tan pequeño, 6 peleadores es mucho. Un deles será Daniel Díaz, quen aspira a facerse co título de campeón galego. Estou ilusionado, xa que é para homenaxear ao meu entrenador Tono, que leva moitos anos comigo. Estamos ben preparados, que yo meteume presión para esta pelea, xa que é 5 asaltos. É un rival duro, xa me peleei con ele outras veces, sempre fomos moi axustados. Igual faltoume un puntiño máis, nesta vez creo que teño esa preparación. Vou decidido a por todo e espero facer un espectáculo que levantar ao público, que é o máis importante. As entradas xa se poden adquirir de xeito presencial tanto no Burger Reels como na cafetería Perlas 3, así como online a través do código QR que aparece nos cartéis, que enlaza a web bandoticket.com. O prezo será de 12 euros e habilitarase unha fila cero para quen non poida asistir, posto que todo o recadado terá un fin benéfico.